boas panderetísticas despois de aprender a muñeira de Barcia de Mera, que espero que xa a estas alturas a cantedes e a toquedes estupendamente ben. Vamos a aprender a jota de Barcia de Mera, así xa temos un par delas do mesmo sitio. A verdade que o material de Barcia de Mera é fermosísimo, bueno, como a da maior parte dos sitios, a verdade, pero o de Barcia de Mera a min especialmente me encanta. Por supostísimo, tocase con puño, vale? Entonces, se tendes a páxina, a folla que vos enviei, coa partitura, a letra e todo o demais, veredes que o que son as fórmulas rítmicas aparecen o unigrama e os pum, vale? As notas aparecen sobre a liña, menos as que se tocan na parte de abaixo, ¿sí? Eso quere decir que vamos a estar tocando de antebrazo prácticamente todo o tempo, menos cando demos atrás, vale? O sea, ¿sí? O toque base sería o toque composto de J, o mítico, que xa coñecedes, pero con esa salvedade. En vez de estar tocando de rotación de pulso todo o tempo, ¿sí? O que estamos facendo é marcar sempre de antebrazo menos os toques de atrás. Un exercicio bo para facer isto é, primeiro, antes de nada, facer simplemente os golpes fortes de cada un dos tempos dos nosos dous compases, ¿sí? Todos esos toques fortes feitos con antebrazo. ¿Sí? Vale, ahora, cando isto teñades super claro, vamos a engadir esos toques de atrás, ¿vale? Entonces faríamos sol, leite, leite, sol, leite, sol. E os tes de leite todos van a ir atrás, ¿vale? Sol, leite, leite, sol, leite, sol, sol, leite, leite, sol, leite, sol. Y todos los soles y todos los lei de leite van a ir con golpe de antebrazo, ¿vale? Quero que practiquedes isto, non nos vamos a apurar nin coa melodía nin con nada máis. Vedes que despois na parte de abaixo da folla tendes os toques que se realizarían despois de cada copla, vale? Agora non o vou facer. Quero que vos centredes nese toque de J, porque estades moi afeitas a facer o toque de J con rotación de pulso e necesito que teñades un pouco de tempo para poder facer, bueno, pues estos toques normais, vale? O sea, a xeito de Barcia de Mera. Así que nada, tendes unha semaniña para traballar isto tranquilamente, sin estreses, e despois continuaremos co toque de despois das coplas e aprenderemos tamén a melodía, vale? Nada máis. Un biquiño e moito ánimo.